Ola, boas noites e benvidos ao segundo episodio da Radio de Galician Gamer. En esta ocasión conto con dous invitados novos e imos a falar sobre a liberdade de expresión. A razón deste vídeo, deste podcast, non é, decir, o caso de Willy Toledo, pero é máis unha excusa para falar do tema que o propio tema do que imos a falar. Aquí conmigo están Fande, colaborador Hola, da Calde. boas noites, que tal? Temos como invitada a Barlovento. Hola, ¿qué tal? Buenas Por... noites. Xa ia decir que te presentaras. Eh, Primeiro quería definir o que é a liberdade de expresión, porque unha destas cuestións que parece moito máis evidente do que acaba sendo. No momento que queres delimitar o que é bastante máis complicado. Que quero dicir? Creo que a todos estamos a nivel básico do que é a liberdade de expresión, que é poder dicir o que pensas ou o que crees. Creo que estamos de acordo, evidentemente. Pero o problema é que exactamente a liberdade de expresión é como, digamos, sistematizar o que supón. Que pensades vos que é a liberdade de expresión? No meu punto de vista, a liberdade de expresión é o dereito que ten todo tipo de persoa a expresar as súas ideas e as súas opinións, pero hai que facer o matiz de que ten un límite a opción de facer dano aos demais. Quero dicir, no momento no que ti aproveitas a túa liberdade de Eso expresión para poñerte por encima doutra opinión, non estás facendo o pé da túa liberdade de expresión, estás facendo uso dun poder que non é concretamente, non sei como expresalo moi ben agora mesmo. E ti, compañeira, que opinas? Eu estou de acordo. Si, eu estou de acordo en que sí que é un dereito básico de todas as persoas e os seres humanos. De feito, está recoñecido en moitos tratados, principalmente na Declaración Universal dos Dereitos Humanos, e penso que sí, que debe ser algo que teña un límite, porque está claro que todos podemos dicir a nosa opinión, pensamento, debemos ser libres para facelo e para manifestarnos, pero, por suposto, como todo, ten que ter un límite, porque a liberdade en sí é algo un pouco intangible. Eu, por exemplo, creo que a primeira vez que apareceu o concepto de liberdade de expresión foi durante a Revolución Francesa, non sei se durante pero sin no contexto da liberdade da liberdade da liberdade de prensa, sí, pero da Revolución Francesa, como efectivamente o que poderíamos definir tamén como liberdade de prensa. Que quere dicir isto? Durante a Revolución, hacia a creación de periódicos, a fundación de periódicos era moi barata, de forma que cada grupo político tiña o seu propio diario. Entón, pois tiñas un diario pois o que sei, para os xacobinos, outro para os monárquicos, outro para os republicanos liberais, outro para os herbertistas e demais. É dicir, nese aspecto, eu creo que é unha forma máis sinxela e máis concreta de definir o que é a liberdade de expresión, en canto a que é a capacidade de que podas públicamente dicir o que pensas. Me parece algo máis concreto, quero dicir, dime, por favor. Sí, que eu penso que do que falades, o concepto de liberdade de expresión é como algo que vemos moi contemporáneo, e sí que remontase á Revolución Francesa coa primeira declaración tamén dos dereitos humanos, pero penso que realmente é un dereito que leva vixente na nosa sociedade moitísimo máis tempo, porque incluso na sociedade teníanse, na romana, existía algo similar o que sería a liberdade de expresión, porque a xente tiña que ter, non a xente en xeral, senón os privilexiados, pero tiñan que ter ese dereito a poder expresar as súas opinións no que eran as conferencias e os debates, para que todo o mundo opinase e despois sacarase unha conclusión da opinión do resto. En xeral creo que é iso, que é un término que ven dende moito antes e que en realidade vai moi conxunto co ser humano, porque ao final somos seres sociais e necesitamos comunicarnos e necesitamos dar a nosa opinión. Eu gustaríame separar entre a esfera pública e a esfera privada. En canto, bueno,
se falamos dun contexto histórico, o que é público e privado tamén é moi discutible e demais, pero eso sería entrar na profundidade que non interesa. Pero vamos a decir, ti como persona podes decir, non podes decir o que queras, é decir, podes, pero entras outro punto que me gustaría falar, pero en calquera, vamos a imaginar que sí, ti a nivel personal, quen te vai a negar esa capacidade de, eu que sei, reunirte co veciño, cun amigo e comentarlle o que pensas? Eu diría que a liberdade de expresión é algo que influe máis a nivel público, en canto a, pois, por exemplo, decir, o caso en a tenda, se eras cidadán, non solamente tiñas dereito, tiñas, durante a época dorada da democracia ateniense, quero dicir, tiñas obrigación de participar en aspectos públicos como pode ser os tribunais ou as asambleas, os eclesías, e dar a túa opinión. Efectivamente, tanto aí como en Roma, como en moitas outras sociedades na que existía isto, tamén había un importantísimo factor, que era o factor económico. Porque, ao fin e al cabo, queramos ou non, é o factor que máis influe nas persoas. Entón, pois, o que sei, non é a mesma opinión de Sila ou de Cicerón que a dun cliente seu. Que por suposto vai a dicir o que diga Sila ou Cicerón, porque é un cliente de Sila ou Cicerón. Pero eso, eu diría que tal a liberdade de expresión como dereito ten que suscribirse ao ámbito público, porque xente vai a decir que non no ámbito privado. E aí é outro punto que me parece moi interesante para definir o que é a liberdade de expresión. Ata que punto temos unha verdadeira liberdade de expresión, ata que punto podemos dicir o que realmente pensemos, eso no público ou no privado, porque existe un elemento que é a ética, que é a moral da sociedade. Contestas ti? No, quero saber que falades vos despois quero como a responder, porque parece bastante máis interesante ser reactivo nesta situación. Canta educación por aquí, vexo. Pois, Parlamento, tócache a ti, entón. A ver, eu penso que tampouco é simplificalo tamén desa maneira, porque ao final o ámbito público e o ámbito privado, como ti dicías, son moi complicados tamén de separar. E sí que penso que a lei pode meterse nas túas 4 paredes da túa casa e incluso meterse na túa forma de pensamento. Hai exemplos de estados como pode ser Corea, nos que ao fin e a cabo fan iso, xa non é no tema público, en todos os ámbitos están manipulando esa liberdade de expresión, de pensamento e de prensa e todo o que ten relación. En xeral, vamos, a liberdade en sí do ser humano. Entón penso que tampouco é tan sinxelo simplificalo, porque ao final entre público e privado a liña é moi fina. Moitas veces dame a sensación de que hai que diferenciar os grupos de amizade e os grupos públicos onde tens que mantener, entre comillas, unha apariencia social, porque é certo que a liberdade de expresión moitas veces está definida pola ética, como debes comportarte frente a distintos grupos de persoas, e, sen embargo, coñezo un montón de persoas que saltanse esta regra a hora de interactuar cos seus parentes ou cos seus amigos máis cercanos. Entón, o problema é realmente a liberdade de expresión unha forma de socializar ou é un reflexo do pensamento de cada un? É moi interesante, parece unha reflexión moi interesante esa. Home, desde o meu punto de vista, a liberdade de expresión como concepto abstracto a nivel, está a certo punto coartada pola moral social, é dicir, efectivamente hai unha diferenciación entre o público e o privado, tamén hai, porque podo poñer o exemplo dun amigo noso, un amigo fan de meu, que soltaba, últimamente xa non fai demasiado, pero tampouco tamén fai tempo que non o vexo, así que non sei, pero me parece que xa non fai tipo de chistes de bastante mal gusto, que no escenario no que nos los contaba, que era un escenario privado de amigos, podía no recibir o rexeitamento social que recibirían eses mesmos comentarios nun ambiente máis público. Igualmente, nos facía ninguna gracia, o deixábamos claro, vaya, pero
ao mesmo tempo eso tamén ilustra ata certo punto o que quero dicir, porque ao final se vas en contra dos principios da ética, recibes un castigo social, é dicir, a xente determinados comentarios, aínda depende da súa posición ética, pero en determinados escenarios ou en calquera escenario poden resultarlles desagradables. En ese caso, se sabes que va a resultar desagradable, estás actuando en contra da liberdade de expresión se te lo calas, pero por outra parte eso supón unha forma de censura, pero ao mesmo tempo supón unha forma de control en canto a existe unha serie de temas que socialmente están mal vistos e dos que ás veces se pode falar, ás veces non, depende do tema, depende da situación. E ata que punto isto é positivo, porque decir, a nivel conceptual é unha forma de censura social e coercitiva, pero é unha forma de censura. Eu creo que é unha forma xeitosa e beneficiosa para a sociedade, pero é unha forma de censura, definitivamente. A min é que parecíame interesante a outra reflexión de ver non a censura social, senón todo o contrario, que o que comentaba desde ti podes opinar unha cousa, pero ao final manifestas outra, pero xa non pola censura, todo o contrario, pola repercusión que vai ter mediática, por exemplo. É dicir, eu podo non estar de acordo co que vou dicir, pero como sei que vai ter repercusión mediática, vou manifestalo en medios de comunicación, en prensa ou deste xeito. Para gañar recoñecemento social, sí, entendo o que queres dicir. É que é bastante máis complicado. Para gañar repercusión, que se te escoite. E tamén deste xeito creo que moitas veces nacen outros movimentos, porque pensas que ti estás só e que é un pensamento que igual non é apoiado pola maior parte da xente e o que buscas é ser reaccionario, pero ao mellor atópaste cun grupo de persoas que están de acordo contigo e xeras un movimento cunha ideoloxía concreta. Tal como dicimos antes, creo que a liberdade de expresión limítase sobre todo no punto de cando estás facendo dano a alguén. O problema é que eso é algo moi subxetivo e, polo tanto, para todas as persoas o concepto de facer dano a alguén é moi distinto. Entonces a liberdade de expresión varía e eso provoca tantos conflictos no día a día. A ver, eu non estou de acordo con iso. Eu penso que a liberdade de expresión ten moi definido o límite que a xente non quere velo tan claro, pero que sí que está moi definido, porque non é facer dano ou non facer nada dano, é no momento en que ti estás atentando contra o resto de dereitos humanos, aí é cando remata o teu dereito. Non podes faltar que ias dicir. Temos aquí unha opinión estructurada e sólida. Sigue, perdón. Sí, non, que quero dicir que menos ti teñas a túa opinión, que pode ser perfectamente irrespetuosa incluso con outra persoa, porque ao final é a túa opinión. Mentres esa opinión non este atentando contra a liberdade dos demais, contra o resto de liberdades, a liberdade de sexual ou as liberdades, non sei, de raciais, etcétera, mentres non estés limitando os dereitos dos demais, eu penso que aí tes liberdade de expresión. E aínda que non nos guste a opinión dos outros, aí é onde empeza tamén toda a paradoxa esta da tolerancia e de ata que punto podemos permitir a manifestación de opinións pouco éticas. Gustavo, adiantaros o guión, vaya. O caso que mencionaba sobre principio na primeira intervención antes de que falara Fande, recórdame bastante o caso dun señor do que falou bastante Quetzal, que chamase Jordan Peterson. Peterson é un señor que empezou a escribir libros de autoxuda totalmente pseudocientíficos para atraer un segmento concreto da poboación que podemos chamar deprisa e sen demasiada precisión, pero creo que nos entenderíamos todos como incels. Este señor ponía, decir, recordoume concretamente este caso, un caso do que falaba Quetzal falando de Jordan Peterson, e no que ponían a unha defensora dos dereitos da muller a debatir con ele. Este señor un completo ignorante, de feito fai cosa dun ano
ou tal vez máis incluso, pero eu diría fai cousa un ano, o puxeron a debatir contra Zizek. Este señor, é dicir, Peterson, un señor que fixo a súa vida de criticar o que el chama o marxismo cultural, un termo inventado por ele, pero marxismo cultural o puxeron contra un pensador marxista importante. E cal foi o resultado? Que veron que efectivamente que non solamente non sabía nada do que se suponía que estaba falando, senón que ademais era un ignorante. Pero o caso que vou estaba nun debate con unha defensora dos dereitos da muller. O que se dedicou a facer este señor foi a provocar a muller, a señora, a través das maiores burradas que se ocurrían, porque a outra veía como este tipo de cousas estaba fatal que dixera, normal, é dicir, que calquera persona lle parecería escandaloso que dixera as cousas que dicía, pero precisamente esa estrategia que utilizaba gañaba notoriedade a través de dicir o que o que determinada xente pensa, Sí, da aínda que provocación, non vamos. sí, aínda que non este disposto a dicilo. Pero bueno, sabes o que queres entrar nos casos, que é un dos temas, é dicir, un dos temas máis interesantes o que ven sendo o centro do debate. Por exemplo, un dos casos máis interesantes, máis discutidos é o tema do humor. Onde está, é dicir, ata que punto o humor, é dicir, onde está o límite da liberdade de expresión dentro do humor? Eu creo recordar, non me acordo quen era, me fastidia bastante polo meu contexto falar de alguén que non podo citar, porque non sei que era un humorista norteamericano, precisamente, para ser precisos, pero non recordo o seu nome, o cal unha lástima, pero a súa nalgún momento tuiteou algo así como o being non recordo como era exactamente a expresión en inglés, a frase en inglés, a cita en inglés, pero podemos parafrasearlo como humor é cando te ríes dos poderosos, cando te ríes dos débiles eres o que es un bully. Ah, entendo. Sí, creo que coñezo o que dis a esta frase. Sí, que debes utilizar para reírte dos poderosos, que son os que teñen moitísimas formas, e cando te ríes da pobre xente que non ten ese poder, non ten sentido que o fagas. Non creo que haxa que rirse de ninguén. Quero dicir, tal como dixemos antes, a liberdade de expresión vai en relación a cando estás facendo dano a alguén. E quero dicir, moitas veces é como que temos tendencia a tratar coa mesma moeda a xente que trata mal cando deberíamos tratar de educar co exemplo a este tipo de persoas. Pois non estou de acordo contigo. Jova, estás facendo moi difícil, o que está facendo moi difícil, porque en realidade eu opino parecido, porque estou de acordo en que por suposto todo o mundo debería respectarse e partir do respecto agora de despois comunicar, facer humor, todo isto, pero tamén eu penso que a liberdade de expresión abarca todo. É dicir, aínda que estés ríndote de alguén, aínda que sexa poderoso ou non sexa poderoso, eu penso que ti tes que ter dereito a facelo, porque ao final entramos na censura. É dicir, cando estamos falando pois dun goberno totalitario, por que non podo rirme do presidente ilexítimo? Por que non podo? En realidade, ao final, o que consigues é, sen faltar o respecto, é complicado tamén despois loitar contra os totalitarismos e este tipo de cousas. En canto recortas un pouco esta liberdade, ao final tamén é contraproducente, porque parece que sí, que estás recortando a xente que aproveita a debilidade dos demais para rirse, tamén non me refiro a iso, aproveitas despois para recortar. No, sí, termina. Non, dime. A cuestión aquí é, ti Aclara, tes sí. dereito a rirche do poderoso, pero moi probablemente non sexa de todo ético. Ao non selo, é como que a túa opinión e a túa liberdade para rirche desa persoa faiche perder todo o prestixio que tes para
tes razón, non sei como expresarlo moi ben. Quero dicir, Eu penso que é máis fácil se poñemos un exemplo. Vouche por un, a ver se te parece ben. Vou mezclar un pouco porque son dúas liberdades que van moi xuntas, pero a liberdade de expresión e a liberdade religiosa. Ata que punto vou utilizar tamén o exemplo do Charlie Hebdo, da revista esta francesa, que repite que se cortou aí. aproveitándose a un grupo. Todo ben? Repite, por favor, que... Cortouse. Sí. Sí, e que ia, por exemplo, do Charlie Hebdo, da revista humorística francesa, que fai uns anos fixo esa publicación ríndose, empregando a religión musulmana para facer os seus chistes. Entón, ata que punto ti debes recortar esa liberdade porque estás ofendendo, que sí que é certo que non está ben porque estás faltando ao respeto, pero realmente ti non estás atentando contra ningún dereito por representar a un deus, por exemplo. Eu teño unha opinión, é dicir, eu teño unha opinión moi concreta e moi frontal contra ese tipo de cousas. A mí, polo pronto, me parece que a censura non ten por que ser negativa. E iso é algo que a priori sona moi ofensivo, pero quero dicir, fallamos o caso, por exemplo, da propaganda da Unión Soviética. A Unión Soviética tiña unha bipolaridade en canto a que, por un lado, respetaba todas as religións do seu territorio, que non eran poucas, por certo, considerando o grande que é, pero por outro lado tamén facía unha propaganda activa contra as religións. Por qué? Porque ao final, se como Estado estás defendendo o ateísmo, é dicir, a confesionalidade, dicir, céntrate na esto, é dicir, se queres poñer a túa fe en algún sitio, ponla na ciencia fronte a religión, porque ademais a nivel de ciencias sociais as religións a nivel metafísico poden ser reais ou poden non serlo. A nivel de ciencias sociais é algo moito máis prosaico. As religións son formas de legitimar o poder. Entón, as críticas á religión me parecen non solamente necesarias. Iba a decir non solamente aceptables, senón que necesarias. Sí. Pero, por exemplo, co tema máis xeral, eu non considero, decir, que unha caricatura ofenda a Trump me da igual, ao revés, me parece necesario. O que comentabas antes de reírse dun presidente legítimo, pois hai, como científico social, me ferveu un pouco o sangue polo concepto de presidente legítimo, porque, por exemplo, un dictador, Hitler, o dictador por definición, chegou ao poder de forma legítima e fíxose co control total de Alemania de forma legítima. Pero ese é un tema diferente. Hitler de exemplo, por suposto que non. Pero non me refiro a iso, quero dicir, ti podes insultar, por exemplo, a Trump e facer que se ofenda cunha imaxe, e cal é o obxectivo dese insulto? Que pretendes cambiar? Claro. Me refiro, cal é o... Eu penso que non debemos ir a eses exemplos tan banais, porque ao final é o que son, pero cando ti estás facendo un cómic ou unha publicación na que estás aproveitando o humor para reírte dunha religión, por exemplo, neste caso musulmana. Claro, pero neste caso sí que temos unha da falta de razón. respecto. É que é distinto. Claro, pero despois, por que vas diferenciar ti a hora de censurar, digamos, a liberdade? Isto non ten sentido ou isto sí ten sentido. Rirse de Trump é absurdo porque non gañas nada, pero rirse dun método que atenta contra as liberdades. Precisamente porque Trump non vai cambiar nada, mentras que a publicación o que vai cambiar non é a mentalidade da xente que xa está dos líderes, entre comillas, dese movimento, senón dos seguidores dese movimento, para que podan cambiar a súa forma de pensar. Non ten por que ser inmediatamente unha forma de convertir, entre comillas, a eses fieles a túa forma de pensar, senón simplemente de facer unha convicción. Claro, pero que diferencia hai? Non uso máis perverso, perdoa. Non uso máis perverso da liberdade de expresión. Eu que sei. Imaginemos que Sánchez convírtese no mellor presidente da historia de España.
non vai a pasar, evidentemente, Pero da ni igual, muchísimo es menos, una hipótesis. pero imaginemos, Nunca digas nunca. nunca direi nunca, pero eu estou convencido que non vai pasar, vaya. Que sí, pero... Pero os seus rivais políticos, os seus rivais políticos non, os medios dos seus rivais políticos, os medios afines aos seus rivais políticos, comenzan a facer caricaturas sobre este home Mm, de forma que o critican nunha base que pode ou non ser certa, mm, pero ao fin e ao cabo están utilizando esa forma de decir, esa liberdade de expresión co feito de gañar rédito político sí. e afectar Sí, desa forma, dunha forma indirecta a vida da xente. Pero quero dicir, te É imagina dicir, que realmente Sánchez convertese no mellor presidente de historia de España, que consigue que a economía se levante, poñémonos en top de sanidade pública, bla, bla, bla. Aínda así, pasando os anos, vamos, ti crees que non habría ningunha persoa que o fose a tratar como se fose un palurdo que non sabe o que fai co seu país? Non, é sí, completamente o pero contrario. o problema non é que o pense unha persona, é que é como o discurso pode afectar O a resto. esto, a unha gran cantidad de xente, por exemplo, un caso máis flagrante, toda a propaganda de Feijóo nos últimos anos nos últimos 11 anos destrozou a economía de Galicia. Non fixo non moveu un dedo para conseguir novas competencias ou para facer prácticamente nada positivo pola comunidade, polo país, e ainda con iso ten, é dicir, a súa campaña política consiste en dicir o boa que Galicia é o bo que Galicia cando está o PP gobernando existe é dicir, está utilizando a súa liberdade de expresión para gañar un rédito político que non ten por que merecer. Tamén aí xa, entraríamos outro pero tema que é o que merecer, pero vaya, sí. quero dicir, ti a liberdade de expresión é que ti teñas o dereito a poder manifestar todas as túas opinións e os teus pensamentos de forma libre, sen que ninguén manipule. Claro, unha Mm, cousa é unha opinión pero e outra aí cousa está é unha mentira. Quero dicir, o que pero ti non no, podes pero aí facer, está pero aí, falar aí, mal A ver, déjala de terminar. ou adornar a alguén, falar mal de alguén ou non sei, mover unha información que é falsa, iso non é liberdade de expresión. Eso xa non estamos falando de opinións, estamos falando de que é unha mentira e o que ti estás traballando é cunha información falsa e xa nos metemos noutros sí, asuntos e pero noutras leis e non son os mesmos dereitos. A liberdade de pero prensa, por exemplo, que vai... aí hai un problemón terrible a nivel de sistema, como determina, é dicir, se ti, por exemplo, comentas algo que pensas que é verdade, é acaso, pero non é, non estás intentando utilizarlo como unha manipulación, pero sin embargo funciona como tal. Claro, En claro, ese pero aí caso, estamos é dicir, entrando en que cada un ten un papel, porque se ti falas de que isto o di un presidente dunha comunidade autónoma, el non pode manifestar unha opinión que sexa información falsa, digamos. É dicir, el pode pensar que era verdade e non selo. Pois é o mismo que un periódico. Un periódico, os personaxes públicos políticos deberían estar sempre seguros de que todo o que din e toda a información que eles transmiten ao seu público é veraz. Se ti non a contrastas e non sabes se certamente é veraz, aí xa non estás traballando con información, estás traballando con especulacións, estás traballando con outro tipo de home, cousas que non se consideran xa liberdade de expresión, porque estamos xa falando eu de te digo, liberdade de prensa. O problema é que creo que non deberías mesturar o concepto dunha información que é completamente obxectiva a unha opinión, porque se ti dis que Claro, a túa opinión exacto. é a información no, pero verídica, aí nos encontramos con un problema, que é ata que punto a información non é en sí mesma unha interpretación. Isto é unha hipótese moi do posmodernismo, pero ao fin e ao cabo todas as ciencias tienen un factor interpretativo, aínda que xa o que sea física, unha ciencia de base matemática ten un factor interpretativo. Entón, por exemplo, co tema non va a sacar o tema do corona porque realmente non sei, non teño ni unha formación, nin datos,
buscados, investigados para falar do tema, pero eu que sei, hai moitísimos casos de médicos, físicos, antropólogos, sociólogos e de outra índole que falsearon consciente ou inconscientemente unha investigación. É dicir, o problema co que nos encontramos, co que me encontro coa tua forma de pensar é o paso da teoría á praxe. En plan, como determinas que algo... É dicir, tes unha hemeroteca para determinar que o que di determinado personaxe é certo ou non, pero entón, é dicir, quen pertence a esa hemeroteca? Ten expertos, é dicir, entramos nas Xa, interpretacións deses expertos. pero estamos mesturando o que un personaxe público ou un periódico en sí, que non son persoas como tal, que dicir, no momento en que ti levas posto o traxe de personaxe público cunha responsabilidade, xa non estamos falando de liberdade de expresión. Entendes ao que me refiro? Xa estamos tocando outros temas. A liberdade de expresión fala das túas ideas e opinións, non das informacións que ti debes dar ao público como cadena televisiva ou como Por periódico. exemplo, Sí, pero foi o dos influencers cando comezou o do coronavirus, que, por exemplo, non é o mesmo que eu diga, non é que se posche mascarilla é para non contagiar o coronavirus. Se eu digo eu, non me vais coitar prácticamente ninguén, pero se o fai unha influencer con 500.000 seguidores, por cuestión de probabilidade va a haber alguén que se lo crea. sí, Efectivamente, pero porque aí xa estamos entrando é que son outros temas, porque xa son personaxes de interese público ou personaxes con influencia pública, que eles sí que teñen a liberdade de dicir o que queiran, pero claro, no momento en que ti, por exemplo, estás dando unha información como influencer, estás dando unha información que, por exemplo, dis, recomendo que todo o mundo beba aceite de coche. Pois, evidentemente, iso é peligroso para as persoas, estás traballando cunha información, non cunha opinión, e ti, como personaxe público que influencia a sociedade, non podes ter ese dereito de dicir o que queiras e recomendar o que queiras. Aí Pero está o límite, porque estás atentando contra a saúde pública. Entendes? Aquí temos... Sí, no, pero é dicir, entenderlo entendo, pero aquí nos damos conta dunha diferencia absoluta de concepto, que é o que eu mencionaba ao principio, que na miña interpretación, no meu análise, o dereito á liberdade de expresión ou como definamos, é dicir, incluindo as distintas variantes, para mí é algo que é fundamentalmente válido no ambiente, no escenario público. E no escenario público as figuras públicas teñen moito máis peso, e iso é algo que temos que ter en conta. Claro, pero o feito de non ser unha figura pública... Aí entramos nun problema de límite bastante interesante debatir, que cando unha figura pública di algo que pode ser perxudicial, por exemplo, coa propia definición sistemática que atenta contra os dereitos de outras persoas, como pode ser os discursos de odio que temos aquí apuntados, se queremos falar deles, esa, é dicir, ata que punto está actuando baixo a súa liberdade de expresión, porque se unha persona en particular, se eu que sei, a típica situación dos cuñados, ou se o teu cuñado di pois o malos que son determinado tipo de xente, ou como son os ladróns, ou todos coñecemos este tipo de comentarios. Eso nun ámbito privado pode molestarte, pode estar abusando, é dicir, podes considerarlo nocivo, podes pensarlo de moitas maneiras, pero ata que punto é relevante se non estamos falando de algo que teña un maior alcance. É que é moi Na miña complicado. opinión, o aspecto... No, claro. É que eu penso que estamos mesturando conceptos, porque unha cousa é que ti fales co teu cuñado ou que o teu cuñado fale contigo pois de temas racistas, outra cousa é que o fagas ti por Twitter de forma pública ou en televisión, e outra cousa é que un presidente dun goberno fale de maneira racista. Pero entendes? vai da man. Quero dicir, ti non nances como unha persoa como persoaxe público. Os persoaxes públicos, por xeral, en algún momento da súa vida han sido persoas normais que han tido un golpe de repercusión ou un golpe de suerte. O que quero dicir, se ti cando non eres, entre comillas, ninguén,
dis unha burrada e ninguén che responde, das por feito que o que dis está ben, porque ninguén dixoche que o que dis está mal. Pero se de repente o publicas en Twitter e ten repercusión e a xente corrixete e din, isto que dis está mal, ti non vas pensar que eles ten razón, porque xa o fixeches unha vez e convertistes na túa forma de pensar que esa burrada é correcto. E despois, se esa persoa convértese nunha persoa con repercusión, nunha figura pública, va haber un montón de persoas como esa persoa que van a tomalo como referente, porque son os que pensan como él. Ti cando buscas información en YouTube, as redes sociales funcionan desta maneira, a propia rede atraeche contido que a, parecese a túa forma de pensar. Sí. Sí, O famoso tema de YouTube cos vídeos para pederastas. claro, pero eu refírome a que ti non tes a mesma responsabilidade, é dicir, mentres non eres un personaxe público, ti o que tes é a absoluta liberdade de expresión como persoa individual e como ser humano, que é ese o dereito que se che está recoñecendo. Ti como persoa individual eu podo dicirche, mira, bebe aceite de coche que é boísimo. Iso xa non é liberdade de opinión. Eu podo dicir, eu penso que o aceite de coche é boísimo para o corpo. É outra historia. Pero se ti, Mm, como personaxe público, empregas esa información que xa non está moi diferente, ou se está moi difícil de distinguir entre se é información ou se é opinión. Vale, podes dicir, a min vaime genial beber aceite de coche. Ou podo dicir, deberíades todos beber aceite de coche, non é o mesmo que diga eu, que teño cero responsabilidade, aínda que despois en Twitter tenga moita repercusión. Eu esa responsabilidade non a tiña antes, porque eu non era nin presidente do goberno, nin ministra de saúde, a iso me refiro, que se ti xa tes ese cargo posto sobre ti, e sabendo con esa influencia, distribúes unha información falsa, iso xa non é O problema liberdade é, de ti sabes expresión. que é falsa, quero poñer o teu mesmo exemplo, pero cunha cousa eh, que pasa realmente. pero, Na Galicia espera, rural, Fande, dime. eu teño unha decir, creo que temos que volver un pouco atrás a cuestión de definir en canto a que como, decir, se non é liberdade de expresión, como chamarías a ese dereito ou non dereito que teñan de dicir o que lle salga do rabo? Ignorancia. O exemplo que No, iba no, a no, dar. pero que ignorancia, pero que ignorancia non ten por que ser, porque podes decir, o valor que pode sacar a un discurso determinado, aínda que sexa falso, o pode ser perfectamente consciente, decir, podes dicir algo que sexa tendo unha responsabilidade que sexa falso de forma totalmente consciente e sacando o rédito de facelo. Eh, como decir, marca a diferencia entre entre como conceptualizarías a liberdade de expresión con respecto a que o tema do que falaba eu. Pero entón sabes que estás mintindo. É que non son cousas nin parecidas, claro. É que non penso que teñan case que ver. Unha cousa é a liberdade de expresión en sí e outra cousa é traballar con información falsa se eres un periódico, por exemplo. Son cosas totalmente distintas. A liberdade de expresión é que un periódico poida ter, por exemplo, unha liña editorial, é dicir, que ti escollas como periódico pois traballar con unhas noticias de corte máis progresista ou de corte máis liberal. Eso é totalmente lícito, pero traballar con información falsa, iso non vai incluído na liberdade de expresión, porque non Exacto. é unha opinión. Mm, Estás mal influindo na sociedade pública, estás movendo unha mentira, unha falacia, e iso non é pero eles lícito. teñen de decir, Os vou periódicos facer totalmente tradicionalmente tiñan unha parte de noticias e unha parte de columnas de opinión moitas veces. E nas columnas de opinión Efectivamente. era onde os autores reflectían a súa forma de pensar con respecto ás noticias actuais. O problema é cando xa non se separa a diferencia entre os dous tipos de narración se ti estás manipulando información ou non manipulando, pero contando información desde unha perspectiva completamente subxetiva, supoño, as columnas de opinión perden todo o seu valor porque xa non tes o apartado de noticias entre comillas ai, obxectivo. a día de hoxe Exacto. as columnas de opinión, que eu recordo leva bastante tempo sendo así, non son análises de personaxes concretos sobre un tema específico. Pois, por exemplo, a opinión que teña, eu que sei, Como determinado repite?
que son Que sí que son o ou que non son? que son, que son o análise dun, é dicir, tenden a ser polo menos o análise Sí, dun sí. personaxe específico sobre un tema concreto. Pero o problema, é dicir, o problema que nos encontramos coa liña editorial con respecto a liberdade de expresión é que, por exemplo, entra na liberdade de expresión, polo menos tal e como moitos periódicos a consideran, como a conceptualizan, entra o feito de, por exemplo, eliminar, por exemplo, un caso moi reciente, perdóade por abusar do por exemplo, un caso moi reciente. Amancio Ortega dixo que ia donar non sei cantísimas mascarillas e equipo médico. Tamén despediu a 35.000 traballadores, creo que era temporais, mediante un ERTE, deixando que tratará, decir, que os seus soldos, en lugar de pagarlos o grupo Inditex, que dera non sei cantos miles de millóns de beneficios no último ano, que en lugar de eso, en lugar de pagarles eles, que o fixera o Estado. Claro, por decir, isto está mal a múltiples motivos, ou mellor para algúns está ben. En calquera caso, non é o que nos ocupa. O que nos ocupa é como interpretar esta información. Porque se vemos, moitísimos periódicos, non poucos, polo menos dos principais, omiten determinada parte da situación. O mellor non saben, o mellor sí. Pero é parte da liña editorial, porque a liña editorial, a nivel conceptual, sí que é algo que elixen os periodistas por ser coherentes coas súas opinións, pero ao fin e ao cabo os donos dos periódicos deciden que tipo de información se publica e que tipo de información non. Efectivamente, aí estamos en que ao final a prensa non é obxectiva para nada, porque sempre cando podan elixir eles as noticias, porque non van contalas todas, despois escollen unha liña editorial e teñen un sesgo e un corte que cada un ten o seu. Nese punto sabemos todos e todo o mundo parte da idea da base de que non pode existir unha prensa completamente obxectiva, pero debe ser o máis obxectiva posible. E o que ten que facer é informar dos sucesos, sen máis. No momento en que está manipulando, en que está mentindo, en que está utilizando información falsa, convírtese en nunha fake news e iso non é lícito facelo. De feito, existe unha lei que protexe a liberdade de prensa, pero que a súa vez tamén castiga o feito de traballar con información falsa. Tampouco ten por que ser o tema das fake news, por exemplo, unha forma de manipular certamente a liberdade de, decir, a liberdade da prensa para tratar os temas como eles o ven, e, por exemplo, o que pasa moi a miúdo nas noticias de asesinatos machistas, nos que falan de como unha muller morre ou como o redactan dunha maneira que ao fin e ao cabo significa algo, porque ao fin e ao cabo todo ten un significado, quero dicir, por suposto, da forma na que pero aí estamos falando, codifiques o tal. Pero ese é o sesgo do periódico, é a orientación, a liña editorial. Sabemos todos que hai periódicos conservadores que, por suposto, as noticias que se fala de machismo, de violencia machista, de violencia de xénero, non as van a tratar como as podería tratar un periódico dun corte máis progresista ou máis de esquerdas ou máis social. Está claro, pero de aí partimos todos. É certo que non é maravilloso, pero é o mundo no que vivimos, está dentro da lei, e mentres saibamos todos a liña editorial dese periódico, porque debe ser pública, eles teñen por escrito esa manifestación do seu sesgo político, pois ao final todos temos a liberdade de coller, lernos esa liña editorial, saber que estamos lendo, que tipo de periódico é, ou que tipo de televisión, etc. Sempre cando teñamos acceso a todo iso, e os periódicos sexan honestos, e corrixan os posibles erros de publicar unha noticia falsa, aí todo está dentro da lei. E non creo que estemos falando xa de liberdade de expresión, senón máis de liberdade de prensa e os relacionados coa lei e a prensa.
Sí, sí, di. Creo que, entre comillas, tamén falando un pouco de ética, porque dame a sensación de que casi todos os temas facemos alusión Sí, a no, pero liberdade de expresión, pero non eh, facemos alusión a se pode chegar a ser ético, porque, por exemplo, un periódico moi coñecido e moi famoso en España é o ABC. Estou convencido de que se collemos o corte de todos os electores e preguntamoslle que cal é o partido ao que votan habitualmente, non imos levarnos ninguna sorpresa a ninguén. Efectivamente. Por que isto? Porque é certo, poden contar a información que les queren, pero se cada vez que falan dun partido en concreto falan ben e cada vez que falan do outro partido falan mal, independientemente se crea unha correlación hacia unha forma de pensar en concreto. E polo tanto, todos os votantes dese partido do que falan ben van a ir ali. E non só iso, sino que tamén os que son, entre comillas, inimigos do partido do que falan mal tamén van a estar de acordo. Claro, pero aí non penso xa que entre a ética ou non a ética, porque ao final a ética é un concepto como moi ambiguo, porque é moi complicado. Nós tamén falamos de unha perspectiva mm, super occidental, privilexiada, porque a nosa ética non vai ser a mesma que unha persoa, unha muller que traballe na India ou vai ser dun mendigo do Brasil ou dun rapaz que viva en Sudáfrica. Quero dicir, a ética é algo que non é fácil de definir como tal. Sí, é social. Dentro da nosa ética, claro, é algo moi complexo, pero sí penso que neste caso, mm, no meu punto de vista, sí que é ético que os periódicos fagan isto. O sea, non me parece ben, pero tampouco creo que salten esa ética. Todos sabemos que se lemos o ABC imos atopar un tipo de noticias que non atoparemos pois lendo nós, por exemplo, o Galego Novo que saiu. Está claro, entón, pois, se ti como persoa o que queres é ler ese tipo de información porque ti tes esa ideoloxía, creo que deberías ter o dereito de poder atopala. Eu tamén penso que, sabes, se me pongo un pouco máis, se me deixo levar polo que eu verdadeiramente penso, sí que, claro, por min a prensa debería ser moitísimo máis obxectiva e non debería estar permitido que o manipulen dese xeito as noticias. Pero aí estamos coartando tamén A cuestión é sí, se pero cada un. aí entramos nunha cuestión moi interesante. Ata que punto pode ser aquí temos que falar de, decir, aquí temos que falar de ética, pero ata que punto é razonable dende un punto de vista defensor ou non da liberdade de expresión e da liberdade de prensa, ata que punto sería razonable a censura a favor dunha obxectividade. é É que que precisamente creo non que a censura estamos, é o problema non é deste. censura. Por exemplo, se hai tres temas do que falar, ABC é unha fonte de información, como por exemplo un periódico, solo habla ben de A e mal de B, os seus lectores van a pensar que A é o mellor, B é o peor e de C non queren saber nada porque non teñen ninguna clase de información. Quero dicir, é segmentar a información. Creo que canto máis sepamos todos, máis libres seremos. No, pero Sí, digo, pero para iso existe a plantexo a cuestión. liberdade de prensa. Pero claro, ti podes, mentres esa liberdade de prensa, todo o mundo ten dereito a escribir. Tanto, pois, agora que temos internet e temos acceso a escribir un blog, como ti podes ter dereito a abrir un periódico e escribir a túa opinión ou o teu, nas columnas de opinión, ou a túa noticia co teu sesgo. Mentres exista iso, existe a liberdade de prensa e ti escolles como individuo que ler, que non ler, onde ir a informarte ou onde non. Pero precisamente eso parece ben porque Eh, existe unha gran variedade. Se só houvese unha fonte de información non sería bo. Isto Exacto, funciona aí porque estamos. existe unha gran cantidade de medios no que podes informarte e cada un ten o seu propio sesgo e ten a súa forma de mirar a ata que información. punto? Claro, Aí a pregunta é ata que punto, pois por exemplo, sí que podemos ver unha liña editorial moi diferente entre nós e a Voz de Galicia, pero ata que punto vemos unha liña editorial diferente entre a Voz de Galicia e El País. O que comentaba eu era máis ben plantexar o caso ético, é dicir, cal sería a vosa opinión sobre o tema de decir, ata que punto sería justificable unha censura en favor de, por exemplo, da objetividade ou da ciencia. Pero non existe censura en favor da obxectividade como tal. Quero dicir, No, por é que dicir, ibas a censurar? plantexo o caso teórico, quero dicir. Dime. Non, explícate, é que non entendo moi ben onde queres chegar. eu entendo Por que iso. quere dicir que se hai 5 medios que falan ben de A e un medio que fala ben de B para facer unha, entre comillas, equitación da
información habría que, entre comillas, censurar a 4 medios de A? Non, Non? para nada, É unha porque iso pregunta, é non é unha pregunta. liberdade Non, de non, é prensa. unha pregunta, é unha pregunta. No, Claro, vou pero dicir, eu penso que non, porque aí estás atentando eu contra a non estou liberdade de a dicir, prensa. Sí, sí, dinos. a eso un pouco o que vou dicir, eu non estou, neste sentido, non estou posicionando, estou plantexando un caso no que a censura pode ser ou non ética, porque ao fin e al cabo, imaginémonos que temos eu que sei, un caso médico. Periódico A fala con médico B e periódico C fala con médico D. E os médicos dan interpretacións levemente diferentes ou altamente distintas. É un pouco hecho un pouco o mesmo. Ata que punto pode ser, por exemplo, a censura lexítima para isto, en pos dunha objetividade ou dunha corrección da ciencia. Ese é o caso que Pero plantexo. onde está aí a censura? Quero dicir, o periódico A entrevistou a un médico e o periódico B a outro médico. Onde hai censura aí? No, quero dicir, eh, eso máis ou menos é o que pretendo. É dicir, imaginémonos que a comunidade científica está a favor do que di un dos dous médicos. Entón, sería consideraríades lexítimo censurar o que di outro médico? Non, creo que É que habría que usar ese non podes esforzo facer en iso, facer que claro. outro médico teña a mesma repercusión. Unha No, cousa é o que opine imaginemos que pero imaginemos que teñen pero a mesma estamos tamén repercusión. agora, pero que estamos mesturando tamén outra cousa que é a liberdade de religión tamén, quero dicir. Da Por religión. exemplo, De elección sí, ou de religión. quero dicir, vou por un exemplo dun programa español, Cuarto Milenio. Hmm. Cuarto Milenio é un programa que traballa con informacións dudosamente verídicas, digamos, pero ao final é unha ideoloxía que se aproxima pois á ciencia ficción e todas estas cousas e ten todo o dereito do mundo a emitirse na hora que queira, sempre e cando deixe claro o seu corte. É dicir, non son noticias como tal, non é un informativo. É un programa que traballa concretamente con un tipo de noticias ou de sucesos paranormais. Entón, non tes por que censuralo, aínda que este en contra da comunidade científica. Cada un Sabías que sabías que non sei se sigue séndolo, imagino que sí. Pero sabías que en Texas se sigue estudando a creación do mundo mediante a teoría do creacionismo bíblico, ¿no? Eso está ben. Como En Texas, en Estados Unidos, polo menos fai uns anos se estudaba a creación mediante a teoría do creacionismo religioso. Eso está ben. Eso está ben sempre cando ti teñas a opción de estudar outra, quero dicir, ti por exemplo tens que ter suficientes opcións que abarquen os tipos de ideoloxía. Eu penso que se ti vives Entón nun país... facemos unha isto se non pode decir, isto sendo duro, pero porque creo que non me ven mal Non, sí. ser máis tal. Entón que facemos no instituto, unha asignatura de economía para os marxistas e outra para os neoliberais. Non, ti tens que falar na asignatura de economía de todos os tipos de economía. Claro. E sen embargo, o que así pasa xa precisamente abarcas o a contrario. oferta. Sen embargo, o que pasa precisamente o contrario. E incluso nese aspecto, ten por decir, Sí, pero non sei se aí tamén Maio tivo entramos esa en que profesora. hai distintos tamén tipos de institutos. Sempre cando hai unha educación pública, hai tipos de instituto que todos sabemos que hai institutos dun corte, un sesgo e de outro. E ti agora de escoller onde queres que os teus nenos vayan a estudar. Escollo economía porque ten un paradigma moi preciso. O paradigma da economía como ciencia a día de hoxe é totalmente neoliberal. Entón, se vas a unha clase de economía, queres ou non, o currículum vai ser un currículum de determinado sesgo. Non sei nunha facultade, porque non estiven en clases nunha facultade de economía, pero o currículum
e incluso na propia disciplina a nivel, non sei eso, non sei as clases porque, por exemplo, Xosé Manuel Beiras foi profesor en económicas e dudou moitísimo que estivera moi de acordo con dar cousas de neoliberalismo, decir, o paradigma neoliberal, pero ao fin e ao cabo o paradigma é ese, é dicir, eu falaba, Claro, pero ti pensa recordo cando que cando estudas economía non estás estudando historia da economía, por Está exemplo. estudiando la Ti no, no, estás economía no, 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 actual. estudando a no, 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 economía. no, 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 no. a eso vou, a eso vou. No, no, pero me Fai uns refiro, ti meses, tes que ter moi clara cal é a asignatura da que vas falar, porque se estamos falando da economía que se dá nos institutos non é historia da economía como tal, faise unha pequena pero introducción que eu a que é a economía, a súa historia. non estou falando da, da historia da economía. Fai uns meses, cando chegou o goberno da coalición de España ao poder, falaban, Ujú. decir, dixeron polas noticias algo que a mí me ferveu o sangue, que era algo así como os economistas din que isto, que as medidas que propoñen van en contra da ortodoxia ou algo así. Primeiro, a ortodoxia é eso, é unha determinada forma de política económica que é o neoliberalismo, pero aí está a cuestión. Entón, é un tema complicado, sen dúbida, pero vaya, o que quero dicir Pero é non, que non entendo, queres dicir, existe un paradigma é dicir, a liberdade de cátedra, ao fin e ao cabo, é unha forma de liberdade de expresión. sí. Nos encontramos por decir, eso, eu que sei, en Corea dan as cousas dunha forma. Ou vamos a coñer un exemplo máis bipolar. Pero En, remata co en anterior, est- porque Sí, eu non teño moi claro que yo queres tampoco. dicir co tema da economía, non entendo. Entiendo que quieres decir como que los economistas intentan tirar la balanza hacia un lado, ¿no? No, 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 no. Non intenten tirar cara a un lado. O paradigma, vou a definir, o paradigma é o que se considera verdadeiro considera verdadeiro, o que nun momento determinado se considera como axiomático ou válido en xeral dentro dunha disciplina científica. Un caso moi sonado, fan de o coñecerá porque falaba un profesor de filosofía moito do tema, era dun señor austríaco chamado Semmelweis, que era médico parteiro en Austria, en Viena, e descubriu que lavándose as mans reducía notablemente o número de mortes no seu paritorio, no que traballaba el. A resposta da comunidade médica foi: isto é unha soberana estupidez, non está chamando asesinos a todos. Tardouse moito tempo en que o paradigma cambiara e empezara a lavarse as mans. Este é un exemplo para definir o que é o paradigma. O paradigma da economía é o neoliberalismo, por lo tanto, o único que se estuda é o neoliberalismo. O Non neoliberalismo creo que aí estás equivocado porque nas carreiras de economía non se estuda só o neoliberalismo. Ti tes formación nos distintos tipos de sí, pero economía, pero por por eso dicía, suposto tes que por profundizar eso máis dicía, na. por eso falaba da de instituto e non da universidade, porque dicía eu non coñezo as clases de economía dunha universidade, así que non podo falar delas. Claro, pois aí supón que se ti no instituto tes clase de economía, non podes profundizar do mesmo xeito en todos os tipos de economía, e o que fan é facerte unha pequena introducción, contexto histórico de que é a economía, e despois terás que profundizar na economía actual, porque realmente esa asignatura supoño que está orientada a ter uns pequenos detalles de que é a economía, como funciona, e se ti abres unha empresa, como vai funcionar no mundo actual. Se o mundo cambiase e a economía cambiase, cambiaría tamén a asignatura, porque ao final estas cousas adaptanse á actualidade. Home, evidentemente hai cousas totalmente positivas, quero dicir, como que o IRPF é algo que podes facer suizos de valor, pero a pesar diso é algo moi evidente, pero a forma na que tratas, a perspectiva, o que é a epistemoloxía, teñenos Lelutier unha canción moi bonita sobre a epistemoloxía, por certo. O que é a epistemoloxía, o punto de vista, é algo que cambia radicalmente como percibes as cousas. Claro, pero é o que ti comentabas, aí incluímos a liberdade de cátedra,
e ti como individuo podes elixir onde queres que estuden os teus rapaces e tes que saber máis ou menos o sesgo dun instituto ou outro se é que de verdade te importa onde vai estudar o teu rapaz ou rapaza. Entón, claro, mentres existan todas esas opcións, existe esa liberdade e non penso que teñamos que censurar en ningún caso. Quero dicir, non é que teñamos que censurar para conseguir a liberdade dos demais, non. É conseguir a liberdade de todos para que exista un amplo abanico de oferta e aí teñas onde escoller. Por suposto, a mí, como Estado laico que se supón que somos a confesional, non entendo por que existe a asignatura de religión católica e non existe outra oferta de religións. Pero non penso No, que debamos censurar. É que este exemplo é o que quero poner no caso de que preguntabas ti, debemos censurar? Eu penso que non tes que censurar a religión católica como asignatura, senón que deberías ofertar outro tipo de estudos religiosos e así, se ti és musulmán, se ti és xudeu, se ti és católico ou budista, podes escoller a religión que queres estudar ou ter a opción que existe agora, que é Historia das Religións, e coñeces un pouco de todas. Por exemplo, se existe ese abanico estou... de opcións, existe a liberdade de escolla, a liberdade de educación, Así como ata agora máis ou menos de estaba simplemente plantexando casos, aí teño que dicir, estou frontalmente en desacordo contigo nesta situación. Ninguna religión debería estar nas aulas, para empezar. É dicir, hai algo, Aí hai algo, estamos en desacordo, sí. pero ademais decir eso, frontal, non debe ser. A educación, este é un tema que do que podería falar en algún momento, pero probablemente coñezo a moita xente de magisterio, así que probablemente daría unhas opinións máis formadas, ou polo menos dende dentro, sobre o tema, pero ao final, dende un punto de vista científico, a educación é unha disciplina creada exclusivamente para o beneplácito do Estado en control, e que os profesores vos van por ser na súa contra ou ao seu pesar. Pero, ao final, a educación e a religión son moi similares nese sentido, porque o obxectivo final da educación é eso, é legitimar o Estado, é manter o Estado. Por que o rei de Francia era rei nomeado por Deus? Porque o sacerdocio dicía que era así. E como había moito creente, naturalmente se creía no que se quería decir. Se ti crees que o Papa é vicario de Deus e o vicario de Deus di que o rei é o por decisión divina, entón estás predisposto a tal. Se a educación que tes perdón, se a educación que tes é unha educación feita por determinado sistema, é para favorecer ese determinado sistema. A onde Sí, ia sí, con isto? Non teño ni idea. aí estamos de acordo. Que Quero dicir, ti perdime estabas no fío. completamente Sí, en desacordo conmigo. sí, o tema da religión. En calquera dos casos, a decir, que España é un país confesional non se o cree ni Dios. Simplemente polos El chiste. os beneficios que ten Lo siento. non foi aposta. De feito, se me tivera dado conta, probablemente non o faría. Simplemente polos beneficios que ten a Iglesia. A razón pola que está a religión católica nas aulas é polos privilexios que ten a religión católica en España. Pero por que creo que a religión ten que estar totalmente fora das aulas? Porque así como a religión como a educación, o que decía, é algo finalmente para legitimar o Estado, creo que a educación non debería ser así. Creo que a educación debería ter como fin único a construir isto, primeiro, dar unha educación básica, pero tamén construir o espírito crítico. O espírito crítico é algo que se supón que se dá, que se ensina na educación dos países do mundo occidental. Pero primeiro, o espírito crítico non se ensina, e segundo, non é verdade. Xa, pero ti estás Para falando nada. cun corte, ti como persoa que pode ser Espera, atea é o que ou agnóstica. digo, Non, pero creo que estás
estás O que digo, mesturando. o que digo é que eu creo que a educación ten que ser máis do que a nivel básico, e creo que ten que ser de base totalmente científica. A religión é Vale, puramente pero aí vou, científica. Eso ten pero que aí estar vou, fora. pero No, e non, ah, Jan, aí estamos falando da túa opinión. Ti queres que a educación sexa de corte científica, pero hai moitísima xente no mundo que é moi religiosa e que basa a súa educación, basa o seu comportamento, a sociedade mesma basease na religión. E non por iso debemos censurar, porque aí é onde está a censura. Ti tens que estou deixar en a liberdade desacordo. de que cada un É dicir, tiña. que No, pero aí está a espera, cuestión. un Eu segundiño, recoñezo porfa. que Déxame que me explique, perdón, porfa. Sí, deja de eh, terminar. éramos A ver, moi moi educados estábamos antes. Sí, sí, perdón. Mea culpa. pois nada, non te preocupes, pero que no momento en que falamos de liberdades, a liberdade é que cada un como persoa poida escoller dentro dun abanico de cousas. É dicir, a liberdade sexual é que eu poda decidir ser muller ou home, que queira ser homosexual, heterosexual ou bisexual, etc. A liberdade de religión é que poida escoller a miña religión libremente, o mesmo, etc, etc. Mm, Entón, Estou cando bastante falar. en desacordo co tema da liberdade sexual. Primeiro porque ti non decides que ser é algo que nace sendo así, e segundo, poderían ter bastantes No, detalles, pero no, nin é a miña no, especialidade nin tal. Sigue, no, perdón. no, no, pero aclarando iso, que non creo que tampouco sexa o tema, pero aclarando iso, No, no, eu podo non é. decidir ser muller a ollos do Estado, quero dicir, eu podo ser, por exemplo, queer e cada día sentirme, pois, dun xeito ou doutro, un ano podo decidir ser homosexual, decidir non, pero vamos, ser homosexual, outro ano ser outra cousa e decidir que para o Estado eu quero ser muller. Eso é o teu dereito, que ti podes identificarte como queiras, entendes? Tamén podo decidir ser xénero fluido, que non existe esa opción, pero a iso me refiro con decidir, que ti poidas ter ese amplo abanico de opcións. Non que ti Eu, escollas eu, a defi- túa eu sexualidade definiría a porque liberdade. teñas un amplo abanico. Non me refería como persoa a escoller a túa sexualidade, senón que ti, como persoa para con o Estado, escoller poder ser o que queiras dentro das liberdades. Entendes ao que me refiro? Non como persoa a escoller a túa sexualidade, senón que o Estado recoñeza todas ese tipo de sexualidades, de opcións de matrimonio, de adopción, etcétera. Pero Sí, bueno, volvendo ao tema. eu sei o que crees, pero é máis un tema de estaba mal expresado en plan un pouco do que falábamos antes en canto a as palabras significan. Pero sí, perdón, sigue. Vale, pois volvendo a iso, que cada un debería ter a opción de escoller, e escoller non no sentido máis literal da palabra, senón en todos os sentidos da palabra escoller, decidir, poder ter esa liberdade de ir por un camino, ir por outro. O sea, nun sentido máis metafórico, se ti estás camiñando por un camiño e divídese en 100 opcións para continuar, que ti teñas esas 100 opcións abertas e que non te pechen con un balado calquera desas opcións. Neste sentido, cando ti decides acceder a unha educación pública, deberías ter todos os abanicos de cousas. En o Voy a ser sentido, se queres un ter pouco religión, maquiavélico. e queres ofertar como Estado a asignatura de religión, porque aí tamén entra o Estado en decidir se quere ofertar pois asignatura sobre inteligencia emocional ou non, ou sobre cine ou non, etcétera. Hai unhas básicas que están predefinidas polos occidentais, basicamente, que son pois matemáticas, as linguas, sociais, naturais, todo isto. Pero se queres incluir religión, porque ti como Estado decides que a religión debería estar incluída na oferta académica, eu penso que a liberdade está en que existan todo o abanico de religións importantes representadas nese Estado e que cada un poida escoller a religión que quere estudar. E xa non digo, quero dicir, eu podo ser agnóstica en vez de escoller pois ir por outra asignatura que sea valores ou estas que non imparten a asignatura de religión, pero podo escoller a religión musulmana, por exemplo, porque me apetece coñecer como funciona ese tipo de religión. Aí está a liberdade. É por E eso que é exista por eso a unha opción, oferta de. é dicir,
por pero eso que falar da exista historia das oferta de... relixións está ben, pero sigue, perdón. Claro, pero que tal, elas aí é Repite que cando se cortou. estamos falando Sí, cortouse, cando, perdón. cando existe a opción só de religión católica, aí xa é cando estamos falando de que faltan ofertas. Historia de religións está ben porque queres estudar todos os tipos de religión, pero está claro que estamos falando de que no mundo pois hai unhas religións que son clave, que son as máis importantes porque teñen máis número de seguidores, están máis representadas. E se queres profundizar máis en cada unha desas religións, non me parece mal que exista unha oferta de que podes estudiar cada unha desas religións ou historia de religións ou valores que sexa pois estudar nesa hora libre, por exemplo. Pero sempre Eh, cando exista variedade, existe liberdade. No momento en que ti empezas a recortar, estás censurando, estás esto, retirando esa liberdade. estou frontalmente en desacordo coa correlación, é dicir, variedade-liberdade, pero é un tema demasiado complicado, creo eu, para falar neste momento. Creo que eso merecería un tema aparte, en plan, un podcast específico sobre a liberdade, se o fago tereito en conta. Pero, é dicir, eu creo que vexo unha diferencia. Eu estou de acordo que se quero producir unha asignatura de historia das religións, unha asignatura que trate de forma dende a antropoloxía, por exemplo, as religións, me parecería unha idea collonuda, pero non unha asignatura sobre a religión. É dicir, marco a diferencia entre o que ven sendo a asignatura de religión católica, o que sería o equivalente de religión musulmana ou de religión hindú ou budista, o que sexa, é unha asignatura de antropoloxía das religións. Unha delas é, os meus ollos, totalmente válida, porque é unha asignatura científica que fala dun fenómeno social que existe. A outra é propaganda religiosa. Pero, por favor, Fande, di algo que levas un rato No, sen falar. estou escuitando de fondo, pero básicamente porque neste punto non teño moito que comentar. Home, aínda que sexa Eu quero Es que eu quero a... preguntarche, fan de concretamente a ti, así para que te introduzcas, é que A ver, estamos falando de liberdade de expresión. sí. Vale, a liberdade de expresión está recoñecida no artigo 19 da Declaración Universal dos Dereitos Humanos. Perfecto, vale. Primeira noticia que Xustamente o teño. artigo anterior, Non sei. xustamente o Vale. artigo anterior fala, o artigo 18, fala da liberdade de pensamento, de conciencia e de religión. É dicir, relaciona moitísimo o tema do pensamento co tema da religión. E despois fala de, o que teño aquí delante, non é que me se vai de memoria. Este dereito inclúe a liberdade de cambiar de religión e de crenza, así como a liberdade de manifestar a súa religión ou crenza, individual e colectivamente, tanto en público como en privado, pola ensinanza, a práctica, o culto e a observancia. É dicir, a liberdade empeza no momento en que ti teñas a oportunidade de poder tanto estudalo na ensinanza como na práctica, como que existan cultos, é dicir, que non podes censurar o feito de que existan mezquitas nun país porque entonces xa estás aí atentando contra a liberdade religiosa. Entón a pregunta é, realmente son tan distintas a liberdade de expresión e a liberdade de religión? E vai para Fande a pregunta. Vale. A cuestión é que a liberdade de expresión pode ser prácticamente infinita porque pode haber infinitas opinións e poden expresarse de calqueira maneira. Sin embargo, a liberdade de religión, por exemplo, no ámbito da escola, que explicaches antes, ten límites, porque ti non podes facer unha asignatura para cada religión existente ou para a antropoloxía da religión porque simplemente non hai medios físicos como, por exemplo, docentes ou aulas para dar cada unha dellas. Esta queixa... Claro, aclaro iso. É como dicir diferentes institutos, como existen institutos nos que podes ter bacharelato de artes e outros nos que non. Pois o mesmo institutos que oferten a posibilidade de ter esa asignatura. Non que sexa obligatoria en todos os... que sexa opcional, que exista esa opción de ti como instituto poder dar esa asignatura. Eu creo que... Quero aclarar iso, non porque sí que obxectivamente é inviable ter tantas asignaturas nun instituto.
eu estudiei nun instituto público onde dábannos a liberdade de escoller entre a religión católica e unha hora prácticamente de estudio. Eu fui a religión católica, creo que ata primeiro de bacharelato, non estou seguro. Non é que me arrepenta da decisión en algún momento, pero tampouco é que fose pola miña propia vontade, senón porque iba de parte da educación dos meus pais. Isto implica que aprendín moito sobre este tema. Cerca do meu instituto público había un instituto que era privado, que sí que era un instituto católico. Ali non había esa opción a escoller. Ademais, todo o que eu aprendín na miña clase de educación católica non foi en absoluto nada novo. Eu estou bautizado, fixen a comunión e estou confirmado. Eso é algo que, polo menos no meu círculo, xuraría que dase pouco. A cuestión é Home, a temos un monaguillo. tamén. Temos a situación de que a asignatura de religión no instituto público é absolutamente inútil. E o digo porque todo o que aprendín alín prácticamente xa o sabía. Tampouco é que sepa moito da religión católica, quero decir, conceptos básicos, Novo Testamento, Vello, como funciona, os mandamentos. A cuestión é, realmente non creo que a opción, o problema aquí sexa dar a opción a escoller entre estudiar unha religión e non facelo. Eu creo que se queres dar educación católica podes facelo, pero nun instituto que este feito especificamente para iso. É collelo un pouco polos pelos, porque me refirme, nun instituto público creo que debería ser completamente laico, non debería haber ninguna clase de opción a escoller unha religión. E se queres facelo, deberías buscar un instituto privado que facilite ese proceso. Facilítese. Sinto. Que hace... O sea, pero se ti o que queres como institución pública que é o Estado, ti podes dar o dereito ou non a que haxa pois unha iglesia católica, ortodoxa, unha mezquita ou E por que me refiro? Non é fruto do interés do Estado en ningún momento. Quero dicir, ti podes creer no que queiras e para iso xa tes as túas institucións. O Estado non ten por que soportear isto. Xa estou falando en inglés. Pero sí, porque o Estado é o que pode censurar a existencia de unha ou outra. E todo isto nace do plantexamento este que falabades antes de ata que punto é dar liberdade, o sea, gañamos liberdade censurando certas cousas. Pero non é censurar, é quitar a opción de facelo aquí porque non corresponde. Creo que se queres estudiar unha religión, independentemente de cal sea, tes as túas institucións e se queres facelo nunha enseñanza, tes que facelo nunha enseñanza privada que este especificada para isto. E non falo só da religión católica. Pero é que estamos mesturando, penso, o que unha asignatura dunha religión co que é practicar unha religión. Eu, por exemplo, non practico ninguna religión, é certo que tamén estudei religión católica, pero non tanto como a ti, creo. Entón, para que vas á religión católica? Me refiro, cal é o obxectivo de ir á religión católica se non é practicar a túa... A religión non só é, para mí, polo menos, a religión non só é unha crenza, senón que tamén é unha parte histórica moi importante do ser humano. É dicir, gustaríame estudar, por exemplo, estudiei Historia das Religións a partir eso, no instituto estudiei Historia das Religións porque parecíame máis interesante aprender de todas as religións, porque non só aportan a parte mística, que precisamente non penso que sexa o que se debe estudar, senón que deberíamos estudar a historia desas religións, é dicir, no caso católico, estudar a arquitectura religiosa, a pintura religiosa, pero cando non tes sei, todo o que teña que ver coa cultura da religión. Cando tes 9 anos non tes esta potestade de escoller, simplemente vas guiado da man. Aquí o factor de educación e a educación que escollen os teus pais é moi importante. Por eso creo que nun instituto público ou nun colexio público non debería ser totalmente laico, porque en caso de que os teus pais queran instruirte na religión católica, neste caso, por exemplo, ten que facelo elos. É a súa responsabilidade porque son as súas creencias. Claro, pero que non falo de religión católica como práctica religiosa, é dicir, ti cando estudas religión católica, polo menos eu, a religión católica que estudei, o mellor estou confundida porque claro, estou utilizando a miña experiencia, pero a miña asignatura de religión católica
no colexio polo menos, non consistía nin en aprender cánticos, nin en saber facer as cousas en misa ou de cando te levantas, cando non, nin nada que teña que ver coa práctica religiosa. Sempre era orientada á historia da religión católica, aos orixes, aos testamentos, coñecer ese tipo de para min, creo que riqueza cultural que temos, neste caso en España, por eso supoño que estará a religión católica metida na educación, porque se considera No, parte da a razón pola historia que... de... esa Non, pode quero ser a dicir excusa. a excusa, A razón claro. pola que está Estou é pola, falando, é polo... xa, pero falo da excusa. Pero non é que vayas á clase e o que teñas é unha misa católica, polo menos no meu caso. Non, E non, non falo de que inclúan outras religións para dar a opción de ter a posibilidad de practicar esa religión, senón de aprender sobre esa religión, Fande, o seu orixe, pero de forma moi cultural. Claro, sempre orientado á cultura, á pintura, eu, a cuestión é que eu na creo... miña experiencia na religión católica, na clase de religión católica, despois disto deixoche falar, Luis, tampouco era algo en plan relacionado a ocultos, senón a historia, pero refírome, dá completamente igual. Non aprendi nada que non soubese xa de antes. A catequesis está para isto. Xa, Pero pero porque eso no era o teu que, caso eso era o os que teus ia dicir pais eu. son En plan, religiosos e practican a religión católica ou, por exemplo, a túa familia pode ser católica e ti aprendes iso, pero despois hai moitísimas familias que si son católicas e o que aprendes son os cánticos, pero non tes nin idea de que estás facendo. Quero dicir, non sabes a orixe de, non sabes quen decidiu facer isto, e pareceme moi interesante ter asignaturas que oferten a posibilidade de saber de onde veñen estas prácticas, Pero porque entón, hai xente que cree nisto, pero, e pero a entón súa debería cultura. facerse historia pero das quería ver... religións, non da religión católica en concreto, e máis tendo en conta que Por temos unha suposto, asignatura de historia. por Vale. Quería dicir... suposto, pero eu estou a favor da asignatura de Historia da Religión, se pareceme a opción máis acertada a hora de ofertala nos institutos. Pero se ti queres, como Estado, ofertar a posibilidade de estudar as religións de forma separada, que é o caso de España, porque existe a religión católica, se ti crees que é necesaria esa asignatura, deberías creer que é necesaria tamén a asignatura de religión musulmana, religión xudea, religión budista. Exacto. Porque se ti crees que é Pareceme, necesario, claro, pero non creo que debas pareceme retirala, brutal, porque iso sí que brutal que é. pareceme brutal que levamos fácilmente 20 minutos falando de algo que estamos os tres de acordo. O que pasa é que, en plan, a ver, primeiro, o que dicía Steve Ande, como é dicir, é algo moi evidente, é unha asignatura totalmente absurda a nivel práctico, porque a xente que lle interesa tal e como se estuda, vai tamén a isto, a unha educación especificamente educación especificamente católica. Entón, se non te contan nada distinto ao que te contan, ou ao revés, te contan menos do que te contan en confirmación ou en catequesis, é redundante. A nivel, o que dicía eu antes é que unha asignatura científica, unha asignatura basada na antropoloxía ou na historia das religións, ten todo o sentido do mundo, ou incluso se queres engadir varias. O que pasa está en que non hai espacio, curricularmente non hai espazo para incluir varias delas. Eu case preferiría que se estudaran varias primando a base antropolóxica, é dicir, o rol que exercen as religións en xeral, porque todas as religións son fundamentalmente iguais. Aí temos a Campbell e aí temos prácticamente os principios, a base da antropoloxía. A historia das religións é terriblemente interesante, xa non solamente para ver cousas como a arquitectura local, que é extremadamente interesante coñecer ese Pero iso contexto, xa vai máis alá da senón que antropoloxía. Aí estás xa falando de arte tamén, do que é a pintura, a sí, pero non, quero arquitectura. dicir, falo da antropoloxía como a base dunha asignatura nese sentido, en canto a, primeiro, que non sexa a mística dicir, que a mística non sexa o principio director da asignatura, pero tamén porque a antropoloxía é a que trata como funciona as religións e cales son os principios das religións. Evidentemente, se queres facer unha asignatura de historia das religións, tens que introducir elementos como arte, naturalmente. Pero vaya, non é o mesmo eso. Eu sabe de los dous, eu estudo como se mistura na religión grega coa religión budista.
No, Eso, pero é dicir, o que ti estudar dis, este tipo de cousas non ten nada que ver coa forma na que se estuda é dicir, igualmente claro, a religión, pero o que ti dis xa calquera, existe. A historia da religión xa existe como tal esa oferta, e tío que tes unha sí, parte máis o que digo, antropolóxica de todas as religións, pero pero o que digo é que eu a digo, religión se ti que o que queres como Estado é ofertar a posibilidade de estudar pois toda a parte litúrxica a literatura da religión, porque a Biblia non deixa de ser literatura, e todos los testamentos, todos os textos que teñan relación, as obras artísticas, as igrexas, porque ao final eu en religión tamén estudaba a arquitectura católica. Entón, se queres facer iso, nos xa creo que estamos non. falando non da parte antropolóxica, porque a parte antropolóxica xa temos en Historia das Religións e xa tratas todas. Se ti o que queres é profundizar na parte concretamente cultural e antropolóxica e social dunha religión, oferta esa religión. Que pasa? Que non terá sentido na práctica porque non creo que cubra, se te ofertas nun só instituto 5 asignaturas de religión, evidentemente non vas cubrir as prazas en todas e sempre acabará, pois, ao final, habendo religión católica porque é a maioritaria aquí neste país. Pero se ti das a posibilidade nunha cidade de que exista un instituto que teña, pois, religión musulmana xudea, outro que teña religión católica e tal, que? No, digo que eso, a nivel logístico eso é sería un auténtico horror, pero No, pero xa existe, que decir, en algúns institutos ofertase a historia do cine. Por que en algúns sí, sí, en no, pero outros non? quiero decir, se eso fuera un punto de venta, ou decir, unha razón polas que uns países elixiran un instituto, e fora unha cuestión popular, sería un problema logístico importante. Evidentemente, hai formas de facelo, vaya, pero digo, sería un problema logístico. O que me parece impresionante é que eso, seguimos discutindo dun mesmo tema do que estamos de acordo. A religión como mística non debe estar nas aulas, debe ser algo que se queres verlo dende un punto privado adiante, pero non nas aulas públicas. Non, pero eu non sacaba este Eh, tema polo tema místico da religión. Eu sacaba este tema polo tema de que eu sí, defendo que pero non os sí. dereitos, claro, pero eu puxen de exemplo por outro tema e salimos por este. Pero eu poña de exemplo no que cando ti queres protexer as liberdades, o que debes non é censurar quitando a liberdade que xa ten algúns, sabes? É como dicir, vou por un exemplo absurdo e moi banal, pero que Repite. Perdón, desexa. cortouse. Examínaste, Repite. corriste. Volve, Vou por un volveu, exemplo, o de que era un volveu a exemplo cortarse, por favor, volve. Esto está o de empezando a que ser era un un exemplo problema. banal estáchelo. Nada, falaba Empezamos a de que ter un exemplo que era moi banal e absurdo, pero que é moi cercano a todos, porque todos en algún momento da nosa vida seguro que vivimos algo parecido ou cercano, que é cando ti corrixe un examen que acabas de facer, sexa no instituto, no colexio, na facultade, onde sexa. Ves que ti tens unha resposta e o compañeiro do lado ten a mesma e el ten máis nota que a ti, entendo que ti como persoa o que querás será chegar ao profesor e que ti teñas o punto completo como teu compañeiro e non pretender que o teu compañeiro teña menos que a ti, porque ao final saídes os dous perxudicados. Antes estabas só ti perxudicado, agora estades os dous. Entón, con este exemplo é co que quería traballar antes da religión, é dicir, a religión católica é ese rapaz que ten todo o punto da pregunta e o resto das religións non o teñen. Eu penso que a liberdade de religión debería basearse en que todas poidan ter ese punto e non en restarlle puntos a católica. Entendedes máis ou menos por onde quero ir? Sí. A nivel práctico non estou nada de acordo, porque ao fin e al cabo non é un punto extra que ten, é dicir, o punto extra que ten a religión católica na educación pública e na privada, para ser Pero xusto, xa quitando teño o dereito de explicar a súa, é dicir, primeiro teño control absoluto sobre como se desenvolve a asignatura, a materia, pero aparte de que é unha excusa para meter a súa mística na educación pública. E iso é, na miña humilde visión, inaceptable. Pero claro, é na túa opinión, pero hai moitísima xente que está de acordo na práctica religiosa, sexa católica ou de outra índole. Entón,
por que debemos retirar, xa non falo da educación nin da oferta da posibilidade de estudar religión ou non, falo en xeral. Sabemos que en España a religión católica, bueno, en xeral en Europa a religión católica está moi protexida. Home, depende de que país, bastante realmente, de feito, pero quero dicir, aos ingleses es fala dos católicos, católicos moitos non hai. Dicir, o cristianismo sí, pero... No, falo de que Europa ten a religión católica moi protexida. Tamén ten outras religións, a ortodoxa e a protestante están tamén moi protegidas, sí, pero a católica está moi protexida, que é da que estamos falando. A religión musulmana en Europa non está apenas protexida. Existe a posibilidade de asistir a mezquita, pero xa está a oferta cultural relacionada coa religión musulmana, por exemplo, é moi baixa, pero é normal, entendo perfectamente. Pero a liberdade de religión baséase en que todo o mundo teña a posibilidade de acceder a esa religión. É dicir, aínda que eu viva en Europa, en España concretamente, podo decidir ser musulmana. Non é o caso, nin o sería ningún caso, porque evidentemente aí xa estamos falando de que atenta con todas as liberdades, pero podería decidilo porque teño esa liberdade recoñecida nas declaracións e nos tratados. Pero ata que punto isto está despois reflectido no día a día? Pero, a ver, primeiro, a cuestión da Declaración Internacional dos Dereitos Humanos é ata que punto deixa de ser pura teoría. No, Pero non aparte, falaba da aparte, declaración dos sí, dereitos humanos, sí, falaba pero falaba aparte dos diso, no, é tratados dicir, que que existen estou en cada país que recoñecen. frontalmente en desacordo contigo, é dicir, a función dunha boa educación, Pero non falo da dunha boa educación autoridade, agora. Sabedes que, aínda que estedes completamente de desacordo un co outro, non significa que algún dos dous vai a ganar, verdade? No, sí, pero quero dicir, a religión é un factor que pode determinar a forma de pensar dunha persona. Con esto quero deixar acabado pola miña parte. Ti podes dar o teu alegato final, fan de secretamente. Por suposto, a religión debe ser algo que este no privado, exclusivamente no privado. Por unha sinxela cuestión. O objetivo dun bo estado, dunha boa autoridade e dunha boa educación debería ser, e digo, debería, non que sexa, a objetividade da ciencia. O mellor de todo deberían ser os vectores directores do asunto. E a religión non é así. Con meu alegato final só quero deixar claro que, aínda que poida estar de acordo contigo, porque tamén eu son unha persoa, por exemplo, considero-me unha persoa atea, estou totalmente a favor da ciencia e do método científico, eu creo que aí estamos tratando xa, vendo a perspectiva da nosa opinión de forma moi cerrada, e penso que a religión debe ser un dereito tan recoñecido a liberdade de religión como a liberdade de expresión, porque ao fin e ao cabo van moi da man, son o pensamento das persoas e tires dereito tanto a expresalo no público como no privado. Non penso que debas resignarte a manifestar a túa religión só no privado. Creo que, aínda que nós o vexamos coa nosa perspectiva tan pechada, tan occidental, tenemos que tamén abrir un pouco as miras e ver como funcionan outro tipo de países, como funcionan outro tipo de sociedades. Non, é simplemente a miña opinión, quero dicir. No, ao revés, decir, non sei que ten que ver o occidental con tal, pero bueno, xa falaremos noutro momento. Sigue. Que temos un pensamento, para aclarar iso, que temos un pensamento baseado na nosa cultura occidental, que é unha cultura moi europeo-americana, moi concreta, e que noutros países e noutros continentes non se pensa desa mesmo xeito. Quero dicir, falo de todas as influencias culturais que temos para ver estas cousas. Para ti e para min é completamente lóxico que toda a educación baseese no método científico, na ciencia, que non exista religión de por medio. Pero para outras culturas e outras sociedades non é así. Entón tamén temos que intentar non ser tan pechados e dicir só vale o meu, porque tamén existen outro tipo de visións e de perspectivas que deberían ser tamén aceptadas, respetadas, incluídas, sempre cando o fagan dende unha perspectiva, pois iso, que respecte o resto de dereitos humanos. É dicir, para rematar a aclaración esta, eu permito a religión musulmana no meu goberno, no meu país,
pero o que non podo permitir é que prácticas como a lapidación ou outras religións que permiten a ablación do clítoris, iso non o permito porque está tentando contra os dereitos das persoas. Esa era a aclaración final. E xa remato. Non quero falar máis disto xa porque nos vamos a enrollar moitísimo. Sí, de feito, home, temos máis casos dos que poderíamos falar, pois, por exemplo, do que Falta o utiliza... alegato finalizante, Ah, para sí. que non se quede sen decir o seu pensamento disto por se acaso. É importante, por favor. Imos ver. O meu pai acostuma dicir que se queres facer amigos hai 3 temas dos que nos tens que falar. De política, religión e fútbol. E xa hemos tocado 2 deles, así que opiñades de que haxa un cancelado da Liga? Eso, o que dicía, temos máis temas se queredes para comentar de polémicos sobre a liberdade de expresión, por exemplo, cando un personaxe público solta unha burrada e se defende utilizando como excusa a liberdade de expresión, pero pola miña parte eu creo que xa falamos do máis ou menos do que tiñamos que falar. Sí, eu creo que xa dun está tema tocado este totalmente tema. distinto, é dun tema totalmente distinto, así que eu diría de ir deixándolo por aquí. Sí, eu tamén o creo. Además, comezou a estar xa un pouco quemado. En plan, non a malas, é simplemente que moita información nun espacio de tempo bastante largo. Moitas voltas ao mesmo tema tamén, iso pasa, é normal. Entón, pois, bueno, primeiro, moitísimas grazas por estar aquí hoxe, A ti esta por noite. invitarnos. Esto, intento decir, en principio estará para a semana que ven. Como? Probablemente estará subido para o fin de semana que ven, se non antes. Estará, como dicía antes, en iVoox en YouTube. En la versión de YouTube, pues pondremos algo de footage de fondo, probablemente un bo rato de Papers, Please, porque resulta moi conveniente con respecto ao tema. E o demais será, pois, de calquera outra cousa. Moitas grazas por escutarnos e por aguantar as nosas cavilacións. De novo, moitas grazas aos meus compañeiros aquí. Creo que ímolo pechando. Vale, xa está. En fin.